Pasamos ao punto 5, expediente 1803/2023, moción do Partido Popular para aclarar a situación de proxecto de ampliación do balneario do Carballo. Ten a palabra, Ricardo. Sí, bueno, pois por desgracia levamos escoitando desde o ano 17, do novembro do 17, a proximidade dunhas obras de reforma e de modernización do Gran Balneario que xa digo, por desgracia non se chegaron a materializar, polo menos ata agora. Vimos que no ano 17 se aprobaron unha modificación urbanística con respecto á parcela do Gran Balneario que permitía un desenrolo bastante máis racional, coa que me parece que todo, a verdade que non estaba na corporación, que todos os grupos estuveron de acordo con ela, me parece, non? E que trataba de sustituir a edificabilidade que había para facer un hotel, que me parece que eran 845 metros, que eran 845 metros en 3 plantas, sustituílo por todo en planta baixa por 1856 metros cuadrados, ou eran 645, non o recordo ben. A nós parecenos moi ben que se levara a cabo aquela modificación, porque precisamente permitiría que se modernizase o balneario, que parece que é algo imprescindible para o desenrolo turístico do Carballiño. No ano 17 salen informacións periodísticas onde o alcalde dice que xa presentaron o proxecto conforme... Perdón, no ano 18 sale esa modificación urbanística, sale o alcalde na prensa dicindo que os propietarios presentaron un proxecto, que o proxecto xa tiña o visto bo, inda que faltaba o definitivo de patrimonio, e que esperaban otorgar licencia en fechas próximas e que contaban con que empezaran as obras tamén en fechas próximas. Desde o 18 ata agora, pois tampouco vimos ningún avance. Posteriormente, cos plans estes Next Generation, vimos que no ano 21 hubo unha reunión entre o alcalde, o presidente da Diputación e os propietarios do balneario, donde se nos decía que iban a solicitar uns fondos Next Generation para que iba a permitir, porque o proxecto xa desde o primeiro momento viña valorado en 3.600.000, que, dados os anos transcorridos, pode estar nunha cifra tamén hoxe un pouco superior, non? Pero en realidade obras non vimos ningunha, pedimos o expediente e vemos que tampouco hubo nunca unha petición de licencia ni no ano 17 ni no ano 18, non? Queríamos que a moción servise para que dentro do Concello se explicase cal é a verdadeira situación, se existe o proxecto, se non existe o proxecto, se está pasado por patrimonio, se presentou no Concello, se está a espera de licencia ou se non hubo máis que conversacións. Eso en canto á parte urbanística, pero tamén en canto á parte económica, non? O alcalde anunciou que se solicitaban uns fondos, o alcalde e o presidente da Diputación, uns fondos Next Generation, e queremos saber tamén como están, se están solicitados, se non están solicitados, están concedidos, denegados, ou cal é o estado, non? Porque, tristemente estas cousas, os anuncios que temos é cando se inicia unha cousa, pero despois, se o resultado non é o esperado, pois non se ten máis noticia. Queremos eso, que a moción sirva para que desde o grupo de goberno se nos explique todas estas cuestións. Gracias, Ricardo. Sofía. Gracias, alcalde. Ben, todos compartimos que o Gran Balneario do Carballiño debe ser un dos motores socioeconómicos da nosa vida, non? Levamos moitísimos anos todos os grupos políticos e todas as corporacións negociando cos propietarios para conseguir a modernización das instalacións e a ampliación delas, non, para adaptalas ás necesidades actuales dos usuarios e das usuarias. Actualmente seguese dando un uso terapéutico deste, o único uso que ten é terapéutico, pero penso que temos que acadar esa combinación de uso lúdico e terapéutico das augas, que é o que se demanda hoxe en día. É fundamental que ese plan de modernización do Gran Balneario se leve adiante. Neste primeiro turno, obviamente, non teño a información suficiente que nos trasladará o equipo de goberno na súa intervención,
para saber, bueno, en que punto están esas negociacións, porque o balneario é privado e está nas mans dos propietarios leválo adiante, non? Bueno, a ubicación é estratégica, é un balneario urbano, non hai moitos, as instalacións espectaculares, o entorno espectacular, todos compartimos que eso hai que modernizalo, pero non chegamos a implementalo. Entón, facendo así un pouco de cronoloxía, é que levamos moitísimos anos, porque podemos falar do bipartito, podemos falar de Carlos Montes, que negociaba a compra, o aluguer, despois Arximiro construir unha piscina climatizada, despois, no 2017, conseguimos esa modificación do PSON para construir 3 piscinas exteriores, unha piscina interior, cafetería, restaurante, bueno, que parecía como que a cousa empezaba a funcionar. Pero atopámonos con que o único que hai nestes momentos, ou polo menos que nos temos coñecemento, é un proxecto básico incompleto, porque só hai unha serie de planos, non existe a memoria, polo menos arriba, cando consultamos en urbanismo, non está. Ese proxecto básico non se presentou por rexistro, porque apareceu en urbanismo unha carpeta, os propietarios deixaron ali e nada máis. Falta o proxecto de infraestructuras, falta a solicitude de licencia, que é o que non sabemos en que punto está. Si é certo que na prensa hai un montón de notas de prensa anunciando que por fin se chegou a ese acordo, por fin se van a implementar as necesidades, por parte da Deputación, por parte da Xunta hai compromiso, ou se di nesas notas de prensa que hai compromiso. O último é incluir este proxecto nos fondos Next Generation, pero todo é teoría. Non sabemos na práctica, na situación que nos atopamos, pois para desenvolver un elemento fundamental para a Vila do Carballiño. Entón, bueno, neste primeiro turno nada máis e agardo as explicacións que nos vai a dar o equipo de goberno. Gracias, Sofía. Pachi, Bueno, vamos a ver. Falar do Gran Balneario é falar de Carballiño, é falar do mesmo, porque Carballiño, cando ti falas con alguén de fora, si, ya mi abuelo iba a Carballiño a las aguas, ya mi abuelo, ya mi bisabuelo, en Vigo, en Coruña, era Carballiño. O sea, Carballiño estuvo no ranking de balnearios de primeiro con Mondariz, con Cuntis, basicamente, que eran os de había por aquí, e cando se decía balneario, a xente decía Carballiño. Medio Vigo viña a Carballiño, medio Coruña viña a Carballiño, fundamentalmente o Gran Balneario tamén, moita xente ao balneario de Pertoio. A familia propietaria do balneario, unha familia, pois, a familia Pardo Bazán, os Quiroga, eu digo desde o respeto, porque hai que é unha familia moi significada, donas de medio Carballiño, Pazo de Vanga, Cabanelas, o Pazo de Mesego por detrás, non me acordo o nombre ahora como era. O Corval. O Corval, medio Carballiño. Pero hai unha cousa que está clara e vou dicir con cariño, pero por que hai que dicir? Levan mareando a perdiz e aburrindo a Dios máis de 50 anos. Eu os viaxes que fixen de alcalde a Madrid para falar con eles, sempre moi boas palabras e viñen para casa sempre como iba, ou peor. Porque eles era, oye, me podías, non sei que, sempre era, dame máis. Segundo elemento, solo por unha reflexión rápida, porque estamos falando do tema. Eu creo que foi un erro, porque a primeira modificación que lle facemos a esa familia, cando o plan general e o urbanismo era pasta, é que no plan general lle calificamos o que era o suelo do balneario, oxe, sería imposible, como útil para facer un hotel. Carballiño é dos poucos que non ten hotel. Cuntis ten hotel, Lobios ten hotel, Layas ten hotel, Arnoia ten hotel, Carballiño non ten hotel. De feito, o hotel que se declara como hotel balneario de Carballiño é o Hotel Derby, para poder acollerte os temas do inserso e tal.
Por que non era un elemento de impacto? Porque o hotel iba recollido e pegado contra as medianeras das fachadas aquelas baixando Pastureses, que non molestaba nada. Pegabas ali o hotel, miraba para o balneario, quedaba un hotelito cuquísimo. Bueno, estamos falando que no ano 99 regalámoslle a esa familia un montón de pasta. Un montón de pasta, que era recalificarlle a cambio de nada un suelo para que fixeran o hotel. Bueno, nos tuveron embabaos entre 10 e 15 anos, non fixeron o hotel. Depois veñen con que a ver se lle cambiamos o do hotel por as piscinas, ou por o que sea, o restaurante. Imaginádevos, sería un luxo para Carballiño. Unhas piscinas, oi, que vai alín a Presegueiro, ver como está aquelo, a tope. Presegueiro, Lallas, o Termalismo tira. Decía, non sei que non decía, non sei, era Sofía, que en pleno casco urbano, ao lado do río, un sitio maravilloso, a cascada, que fixeron nada, nada. Por lo tanto, eu, desde logo, pois non sei o que nos vai explicar Paco, anticipo a miña postura, que é a do grupo. Paco, nos expliques o que nos expliques, que me parece moi ben, eu a esa familia non lle creo nada hasta que o vexa feito. Non lle creo nada. Segundo, hai un tema que eu poño encima da mesa. Seguramente é unha postura... Esta familia durante moitos anos bloqueou o Carballiño. Bloqueou non no sentido de que nin compraban nin vendían. Empezaron vendendo onde é o Xobar Lérida, as casas do Luís, que eran as onde guardaban os carruajes. Depois venderon a Casa dos Soportales, creo que tamén a venderon. Teñen a venta o Pazo de Vanga. Non sei se teñen a venta o Corval, pero creo que tamén. E non sei se venden Cabanelas. Bueno, pois eu quería pedirlle á Corporación de Carballiño que o que hai que pedirlle que o que teñen que vender é o balneario. O que teñen que vender é o balneario e venderlo o Concello de Carballiño. Non digo expropiar, digo, se están en unha línea de ventas, pois probablemente o propio Concello, como está facendo Berín co balneario de non sei onde, como está facendo a maioría, pois é que o Concello buscar unha fórmula que poda comprar, que poda chegar a un acordo. Non falamos de irlle ali a empuxar. Eles non o van desenvolver, Paco, non o van desenvolver, Ricardo. Por qué? Porque, a ver, aparte de esos, evidentemente son deles, e teñen dereito a fazer o que sea, pero hai unha cousa que quero rematar con un aviso. Un balneario é unha declaración de interés público. E o interés público, cando se lee o que leva convenido, di moitas cousas. Por lo tanto, esa familia ten que entender que lexítimamente os ciudadanos de Carballiño non podemos estar a cola dos balnearios de Ourense ou de España. Perdón, de Galicia. Por qué? Porque, home, cando fai 30 anos, 40, 50, non existía Lallas, non existía Arnoia, non existía Lobios, nós éramos algo. Hoxe non somos nada. Hoxe nos comen as papas. A xente vai a Lallas e non ven a Carballiño. A xente vai a Arnoia e non ven a Carballiño. A xente vai a calquer sitio e non ven a Carballiño. E temos o mellor balneario. A reforma de Partovia. Oye, Partovia, con todas as opinións de si é mellor e peor, claro, pero Partovia, bum, volve mover moita xente. E eu estou ali e vexo xente de Coruña, xente de Vigo, xente de Portugal. A xente ven, pero que non ten dereito a familia Quiroga, e eu digo con respeto e con cariño, é a ternos embobaos desde fai máis de 30 ou 40 anos. Por lo tanto, non sei o que nos vas a decir, Paco, pero o que si lle fago un chamamento a esta corporación ou a corporación que veña, que o balneario temos que mirar e botar má o dedo. E temos que buscar unha fórmula para conseguilo. E, sinceramente, eu digo con dolor, porque o intentamos moito, eu me imagino que Argimiro o intentaría, eu intentei e tal. Moitas boas palabras, moito rollo, pero depois as cousas siguen sin facer. E Carballiño, oye, sabemos todos que está todo moi difícil, nin quero pensar o que sería que tuéramos aí un balneario potente, unhas instalacións potentes, unhas piscinas potentes, e porque non un hotel. Bueno, se o hotel se cambiou, é cousa deles. Ben, bueno, eu vou vos contar un pouco como foi o procedimento. No ano 2015, cando chegamos, bueno, pois estaba o proxecto, non sei se lembrades, Argimiro xa o había movido, era outro proxecto que levaba unha galería, era a prolongación un pouco da filosofía da galería e estaba bloqueado en patrimonio. Entón, bueno, eu falei con Manuel Gallego e presentei a propiedade un pouco por desbloquear o tema. Sabedes que estes premios Nobel, bueno, pois non sei por qué, pero danlle máis fácil as cousas. A realidade é que
fixo este proxecto e unha vez feito plantexámoslo aquí nunha comisión e levamos a cabo o que solicitaba a propiedade e o que diseñaba o proxecto, que era un cambio de usos. Pasar, basicamente, os metros eran os mesmos, era pasar os metros que había no hotel a unha gran piscina que tamén vai na área onde iba o hotel, un pouco por tapar aquelas medianeras, e un restaurante con piscinas ao aire libre. Eso levounos ao ano 2017, pois aprobamos dun xeito xa definitivo aquí no pleno municipal a modificación puntual do plan xeral que permite construir esas piscinas, o restaurante e a cambio a superficie que ocupaba o hotel. En setembro do 2017 morre Jorge Vargas, que era tú creo que Pachis estuveches con él, porque era Doña Ampara, era o Jorge e agora son os sobrinhos. Ben, morre. E este Jorge Vargas era o titular do 50% do balneario. Entrase nun procedimento de herencias de tal, entre os fillos, que se retrasou o tema prácticamente ano e medio en tomar ninguna decisión. En xullo de 2018 remata o Manuel Gallego, que é o proxecto básico, e en novembro dese mesmo ano os propietarios e o arquitecto depositaron nas dependencias de urbanismo un proxecto básico que contempla a creación dunha piscina climatizada, cafetería, piscinas exteriores, por un importe de 3.600.000 euros. No ano 19, inicianse os contactos con grupos empresariais locais e foráneos por parte da propiedade para atopar un socio especializado na hostelería para que asuma a xestión da parte da hostelería e as piscinas exteriores de carácter lúdico. Constame que esas reunións e esos contactos se producían, incluso con empresarios da hostelería do ámbito local, pero que non fructificaron. A realidade é que os marxes de beneficio que xa nese momento empezaba a deixar o sector, según eles, según a propiedade, insisto, non cubrían. Tamén, nese ano, solicitei ao presidente da Xunta unha entrevista que teño que dicir que foi moi cordial e moi positiva dende o punto de vista do aposte que facía a administración pública poñendo cartos, e reunímonos o arquitecto Manuel Gallego, a propiedade e eu, e comprometeuse, ademais saliu na redes da Xunta, a apoiar o proxecto no momento en que se levase a cabo a execución. É verdade que un pouco que di Pachi, tampouco, claro, o presidente tamén nun momento dixe, a propiedade terá que poñer polo menos o 50%, terá que poñer unha parte, porque se non pa iso xa comprámoslo e facémoslo nós. É unha realidade. Bien, no ano 2020 iníciase o tema, como sabedes, da pandemia do COVID e realmente paralízase todo. O sector termal pasa un momento moi duro, está prácticamente pechado, é dos sectores que máis tardou en abrir, e os fondos, no ano 21, solicito unha reunión co presidente da Diputación e que a propiedade, na que acordamos que a Diputación incluiría o proxecto de reforma integral do Gran Balneario para a obtención de fondos New Generation por un importe aproximado de 4 millóns. O que decía Ricardo eran 3.600.000, hoxe igual xa son 4.600.000, porque o que subiu a vida. E, despois xa no ano 22, pois que a crise do sector tamén se agrava e os costes, pensade que a diferencia de Cascaldas ten agua quente, incluso a calefacción das caldas con xotermia, mentras que aquí hai que quentar. Despois, as reservas do Inserso son pequenas, eles din que polo recorte e pola competencia de outros establecementos, pero, eu creo que realmente é pola deficiencia que presentan as instalacións. Eu, se veñei unha vez, non sei, non creo que volvésemos, non? Vas a outro, ou a Lallas, ou a calquera, ou a Partovia, ou esa é unha realidade. Creo que tamén me influye eso. En canto aos fondos europeos, o New Generation, para a realización da reforma do Gran Balneario e para
o plan de sostenibilidade turística denominado o Carballiño e a gastronomía do pulpo, bueno, aí hai que diferenciar que a resolución deses fondos pois financiáronos o que é ese proxecto. Pero si quero explicar un pouco en detalle como é o funcionamento destes fondos. Máis que nada por interpretacións que veñen na propia moción, que creo que hai certa confusión. Non o digo con total cariño. Vamos a ver, polo que fai referencia á solicitude do plan para a gastronomía, que se chama o Carballiño e a gastronomía do pulpo, pois estes fondos, compre dicir que dentro do que é o plan de recuperación, transformación e resiliencia que promove o Goberno de España, pois existen distintas líneas. Contemplan unha línea, a componente 14 dese plan, que é para a modernización e competitividade do sector turístico. No ano 22, que foi cando nós pedimos o proxecto, nese marco sae a convocatoria dos plans de sostenibilidade turística en destino, na que se pode pedir financiamento para invertir na que non se pode pedir financiamento para invertir en inmóveis privados e por eso non se contemplou a inversión en balnearios. A convocatoria dese ano, do 22, estaba orientada a produtos de enogastronomía, única e exclusivamente. E por eso encaixou e entrou o Carballiño e a cultura do pulpo. O Concello presentou o proxecto que se financia ao 100% con fondos europeos e que nos permite, pois, invertir en ámbitos do Parque Municipal, Parque Etnográfico, Camping Municipal, Museo do Papel, completar o Paseo do Arenteiro ata o Bañiño de Arcos e actuacións para mellora e iluminación de edificios emblemáticos do Carballiño. E tamén sirve para impulsar a actividade dos pulpeiros e das pulpeiras e mellorar a súa competitividade. O pasado venres, 27 de febreiro, o concelleiro Manolo Dacal asistiu a unha reunión en Santiago onde o xerente e os técnicos de turismo da Xunta de Galicia explicaron os detalles técnicos asinándose o convenio, en breve o convenio, coa Xunta de Galicia para que a que coordina a nivel autonómico para desenvolver este plan. Neste momento está en marcha unha nova convocatoria do plan de sostenibilidade, neste caso orientada ao termalismo, e estamos en conversa ca Xunta de Galicia para que teñan en conta os balnearios do Carballiño e para que podan ser beneficiarios de fondos dentro das accións de cohesión que se están elaborando. Este instrumento sí sería posible para canalizar fondos para o balneario e contemplar líneas de axuda para o sector privado. A relación do Concello e do Alcalde cas empresas e as familias propietarias dos balnearios é boa, desde o punto de vista persoal, pero é verdade que hai unha diferencia entre unha e outra. Partovia xa anunciou a presentación dun proxecto para a construción de bungalós e eu sigo falando cos do balneario para que se decidan dunha vez. Ou fagan algo ou que o poñan en venta e creo que é a única saída. Básicamente, bueno, pois o proceso é para acadar o plan de sostenibilidade centrado na gastronomía do pulpo non ten que ver, para que entendamos, con este dos balnearios. Non é que pidíramos o diñeiro dos balnearios para... Vale, non, digo, por... Básicamente, esa é a cronoloxía. A realidade, bueno, pois a realidade, efectivamente, eu creo que, como a todos os alcaldes, esforzámonos todos, fomos a 1000 sitios, pedimos audiencias e, bueno, os resultados non son os que eu esperaba obter. Entonces, bueno, eso é, digamos, un pouco que se pedía na moción, era explicar cal foi a cronoloxía, Ricardo. Explicar cal foi a cronoloxía e decíamos ao final tamén cales son as futuras actuacións. Entendo que están explicadas pola explicación que acabas. A actuación, vamos a ver, eu quedei ter unha reunión con el, o concelleiro Manolo Dacal, bueno, contactou cun grupo canadiense que está interesado na compra, pero, bueno, perdón, sueco. Para a compra. E a parte, está se estudando coa Xunta fondos para levar a cabo este proxecto? Non, primeiro o que di Pachi, ou que vendan ou que coma ou que deixen comer, é que se non o venden eu tampouco vexo, porque, olles, a Xunta dache fondos, pero tamén pide que poñas unha parte. Entonces, bueno, básicamente, xa che digo, o ideal sería que o venderan, ou ven ao Concello ou ven a quen sea. O importante é que lle poñan precio. Entonces, bueno, é como está. Ben,
non, dámonos por satisfeitos coas explicacións. Sofía. Bueno, obviamente, fixose traballo, xo decíamos antes, fixose traballo durante moitos anos, pero non fructificou. Entón, temos que seguir traballando, obviamente, porque é fundamental o balneario do Carballiño para a nosa vila. Somos unha vila turística e un dos seus atractivos é o termalismo, non? E temos, repito, temos que combinar ese termalismo terapéutico co termalismo lúdico e ca valorización do patrimonio e a cultura. E así, bueno, que de algún xeito xurdan proxectos turísticos que xeren inversión e emprego. Vamos a ver, eu penso que o mellor nestes momentos, se os propietarios están nunha actitude pasiva que non lleven viabilidade a nada e demais, pois o mellor era bo facerlle unha oferta para mercar o balneario. Penso que sempre sería moito mellor que o mercarse o Concello do Carballiño que non un grupo sueco, porque eu non tiña nin idea, na comisión non se dixo nada, e claro, se hai posibilidades de mercalo, penso que debemos ser os primeiros interesados en mercar o balneario e poñelo a funcionar, evidentemente. Entón, pedir que se siga traballando para conseguir poñelo en marcha e vamos, que a información sexa transparente e canta máis financiación se poida conseguir, non nos durmamos nos laureles e non deixemos os proxectos sen presentar, porque nestes momentos a financiación é moi importante e bueno, pues apostar pola compra do balneario sería interesante, evidentemente. Gracias. Bueno, eu creo que a intervención, Ricardo, como os mandamientos se resumen en dous. Non hai pasta e a familia di que non quere invertir se non hai pasta. A partir de aí... No, pasta aí, pasta aí. No, bueno, me Pero refiero... hai que poñer algo. Bueno, pero me refiero, a día de hoxe, non hai nada, ni os fondos europeos, ni nada, ao mellor non hai nada, basicamente, porque a familia tamén venga a nosotros do reino. Entón, a familia, eu creo, Paco, que o futuro que pasa... A ver, estamos falando do corazón do Carballiño, da arteria principal da económica do Carballiño, xunto co pulpo, non? Cando preguntamos por aí o Carballiño, que? Bueno, minto, antes era pulpo e balnearios, ora é pulpo, balneario e orenteiro, que iso tamén vale moita pasta, o equipo de fútbol. Pero en este momento era pulpo e balnearios. Non hai prácticamente ninguna posibilidad de que, a meu criterio, unha pregunta, Paco, se podes aclarala, quen é o titular a día de hoxe? Hai xa só un titular? Non, é o fillo de Socorro. O Pepe Figueras, que é o fillo de Socorro, e os dous fillos do Vargas. O sea, son varios... Teñen unha sociedade que é Para Cubaqui. unha sociedade. Ben, teñen unha sociedade. Bueno, Teñen No, porque SL que non sabemos como se xestiona, nin como fai... Bueno, Non sei como fai as maiorías. Quero dicir, que non teríamos que estar esperando cousas Ricardo, raras. pero que quero dicir eu, porque... É o 50%. Xa, pero... A parte do Jorge, están os fillos. Bueno, pero quero dicir, Paco, polo menos na nosa época, e creo que actualmente, o problema é que era unha multipropiedade durante na que uns queren facer e outros estaban máis tibios. Ben, dito eso, cal é o futuro que lle queda ao Carballiño se o queremos ver nós, se aguantamos e vivimos un pouco? Hai un exemplo que eu quero poñer en Carballiño, que é un exemplo de algo que se fixo, que era cando compramos os muiños, cando se compra a isla, cando se compra a fábrica de papel. Hoxe un dos reclamos importantes de Carballiño é o muiño das lousas. É o muiño das lousas. A xente, oi, quero ir a Carballiño ao muiño das lousas. Bueno, como moitos outros bares, ou Funchal, moitos, pero quero ir ao muiño das lousas. Non sería descabellado, Paco, que ao mellor o propio Concello pase previamente por un sistema de intentar adquirir o balneario, porque tampouco está a cousa para pedir montes e moreas, Hoxe vendense balnearios, e hai algunha empresa de Carballiño que sabe moito de balnearios, que está gestionando balnearios, e que venden balnearios. É que unha vez que se pode adquirir o balneario, o mellor o propio Concello vaya a unha fórmula mixta, que, oiga, comprámoslo como unha propiedade mixta, ou cómprase e faise unha concesión administrativa e tal. Eu creo que o futuro, eso para Carballiño sería un pepinazo. A familia Quiroga,
A ver, eu digo con respeto porque son parte fundamental da historia de Carballiño. Familia Quiroga non o vai a facer. Solo vos roubo 30 segundos para unha experiencia da miña coa familia Quiroga. Cando arreglamos a Plaza das Monxas, Padre os conta, hermanos Prieto, ali hai un muro que era a parte de atrás da Casa dos Soportales. Un muro que fai unha esquina e fun a Madrid a pedirlle como alcalde si podían ceder aquela esquina que tapa o muro porque lle abría o baixo e daballe 20-30 metros máis a Plaza das Monxas. Contestaronme que, bueno, que iban pensar, e cando me chamaron dixeronme casi mejor lo que queríamos es que nos des edificabilidad en esa esquina. O sea, que eran donos de medio Carballiño e non se lle pasaba pola cabeza ceder nada, senón que querían que esa esquina, esa cuchillo, que lle diéramos edificabilidad para facer non sei que, claro, acabamos mal. Como nos acabamos mal porque lle expropiamos o balneario. Sabedes que o balneario, perdón, donde era o matadeiro, perdona, que ten que ver, mira, donde era o matadeiro, a ver, o balneario de Carballiño tuvo un problema que eu vivín de pequeno, que o matadeiro de Carballiño estaba ao lado do balneario. E a familia Quiroga, que nunca dá nada, nunca lle deu nada a Carballiño, fixo unha proposta. Cedeulle a este ayuntamiento unha parcela no solar que teñen na carreteira de Ribadavia e trasladouse o balneario, o matadeiro de ao lado do balneario, trasladouse para a carreteira de Ribadavia. Cando acabou ali o balneario e o matadeiro e o quitamos, querían recuperar a parcela. E, evidentemente, expropiámoslla e é de titularidade municipal con gran cabreo deles. Resumindo, non quero vir aquí a contar películas. Eu creo que como grupos políticos debemos de valorar todos a posibilidade de que gane quen gane nas próximas eleccións. Unha das alternativas é que hai que intentar de meterlle o dente a compra do gran balneario, unha cogestión, unha empresa mixta, porque eu, desde logo, aproveitando a oportunidade, creo que é moi interesante a proposta que fai o PP, e o que dice Paco confirma unha cousa. Isto non o verán os nosos ollos se a corporación ou algún organismo público non entra aí e se fai cargo deso. Porque eu, na verdad, as experiencias miñas e todos os alcaldes son tremendamente negativas. Bueno, eu seguirei falando ca propiedade, o que me interesa e o que sempre lle insisto é que lle poña precio, porque o problema é que non lle poñen precio, nin sabes do que falas. Bueno, pero venderon a casa de aí e tampouco se tiraron da moto, eh? No, pero é que che vou, quero dicir, eu, esa persona que... Bueno, a casa dos Soportales. Sí, a Casa dos Soportales e a frutería do Bóveda. Bueno, pero a dos Soportales, si é certo que contan por aí, tampouco foi nada do outro mundo, eh? Xa. Non sei, non. Eu tamén oi por aí precios, pero non sei se é certo ou non, xa sabes. Bueno, pois nós, aquí non sei, que se vota aquí. Xa digo, unha vez que se dá información, por a nosa parte, nós consideramos que está aclarado o tema. Eu xa vos digo, irei vos informando, e eu ahora sí que lle dixen que me diera unha posibilidade ou de evento ou do que sea, porque... De todas formas, co que decía o voceiro do Espacio Común, si se quere ir a compra, non estaría de máis facer algún estudo, saber a rentabilidade un pouco das instalacións que teñen neste momento e da posible rentabilidade que tería coa reforma que se fai, porque sin ter estes datos facer unha oferta tamén é un pouco arriesgado, non? Pero bueno, primeiro que diga que vende e canto pouco, porque senón tanche pa diante facer... Pero bueno, o de vender sabes perfectamente que non é dicir, é que vendo se o precio é adecuado, ao final creo que o Concello de Carballiño sí que está capacitado para saber cal podía ser facer un estudio, non? Mírame así a secretaria, non sei se facer ese tipo de estudo, digo, por parte tanto do arquitecto municipal, pero sí valorar o negocio, porque hai que pensar tamén que para arranxar estas cousas tamén a veces está ben o do pau e a zanahoria tamén, porque claro, é verdad que a Xunta de Galicia está lle mandando usuarios para aí, o 90% do negocio hoxe en día é público. Sí, é público. É público, non sei cantos usuarios pode haber que vayan aí dun xeito privado, non? Entón, bueno, pues tamén penso que se pode apretar un poquinho máis a propiedade. Supoño que as negociacións que tuveron para a modificación do planeamento na 17 foron nese sentido. O sea, eu estou convencido que ti pensabas que ao día seguinte iban a empezar as obras. Non, ao día seguinte non, home, pero non. Home, ti nun artículo decías, espero que o mes que ven presente co proxecto.
No ano 17. Presentaran o proxecto. No. Pero, perdona unha cousa, Sí. só un matiz que é moi importante, Ricardo, porque o ter moitos anos tamén a veces é malo, pero a veces axuda. Unha cousa é a rentabilidade do balneario e outra cousa é a rentabilidade de Carballiño. Social, sí. Cuidado. No, pero... No, pero escoita. Pero déxame- eles non che van vender pola rentabilidade do Bueno, Carballiño, no, vanche pero- vender pola pero súa no, rentabilidade. pero eu non Entón, estou falando é un como dato ven- que tens que conocer. No, Ricardo, a rentabilidade eu non non estou é falando tan como mala, vendedor, estou falando como comprador. Efectivamente. E para o comprador, que é para Carballiño, nós tiñamos un histórico, tiñamos un estudio algún día, porque isto xa está, na que por cada paciente, por cada cliente que viña ao balneario, daquela, ao Carballiño quedabanlle entre 50 e 60 euros diarios libres. A diferencia de hoteles, Lanjarón, moi parecido ao Carballiño. Os hoteles non teñen balneario e a xente vive en pensións e nos hoteles. Ese era o caso de Carballiño. Cada vez que un señor viña a tomar as aguas ao Carballiño, dormía nunha pensión, comía nun restaurante, compraba un periódico, tomaba un café. Por lo tanto, o que vende pode ganar pouco, pero o que compra que é Carballiño, se invirte ben, pode ganar máis. O sea, non nos ganaría el, pero nós, como entidade pública, podríamos ganar. Pero, pois digo, Bueno, temos... é un dato, non? claro, O sea, temos que saber Veña, o que pode ser para... acabouse. Acabouse. Seguimos falando no café. Podemos seguir. Non votamos nada porque están dadas as explicacións. O que solicitamos é que se explique. O alcalde explicou, non? Estamos de acordo, claro, estamos de acordo que o explique. Sí. Pois votamos a favor logo. No, porque como xa está explicado, ahora non votaremos, por eso. No, digo que neste caso é innecesario porque nos dio as explicacións. Se non pediríamos que se explique, que era o contido da moción. Perfecto. Vale. Perfectamente entendida. Facemos un receso de 5 minutos.